O argentino afincado en Ribeira, Carlos José Barbieri, expón un total de 43 óleos e acuarelas no Centro Cultural Lustre Rivas de Ribeira. O alcalde fixo fincapé en como o pintor soubo empaparse de belezas da nosa terra que moitas veces, por telas diante, nos non as sabemos ver ou non sabemos transmitilas aos demais. Dende o día de hoxe, o pintor Carlos José Barbieri está a exhibir no Centro Cultural Lustre Rivas unha nova exposición que baixo título Un argentino en Galicia reúne 43 óleos e acuarelas de diversas temáticas. A apertura da mostra tivo lugar este mediodía cun acto en presenza exclusivamente de medios de comunicación dadas as vixentes restriccións COVID, que contou coas intervencións do propio autor, do alcalde Manuel Ruiz, da concelleira de Cultura María San Pedro e de Olegario San Pedro. Un catálogo da mellor arte da nosa contorna. Desta volta, para presentar as creacións dun artista arxentino afincado agora que sea casi como de Ribeira, como é Carlos Barbieri. Barbieri conta cunha longa traxetoria, vencellado ao mundo da arte, cunha experiencia de 40 anos, pintando e expoñendo en diferentes lugares do noso país e tamén na súa terra natal, que é a Arxentina. Tras as palabras introdutoras de San Pedro, foi este último quen se encargou de trazar unha pequena semblanza de Barbieri, destacando como foi quen de mudar o seu estilo e temática a raíz de recalar en Ribeira, pasando de escenificar motivos ecuestres e caninos a outros nos que predominan estampas mariñas, gaivotas e paisaxes da comarca do Barbanza e tamén do Courel. El ten unha obra que eu invito a visitar porque é moi fructífera e é moi elocuente. Dende un academicismo perfecto na súa doble temática que leva moitos anos facendo, desde o seu tempo dun Sotogrande, toda esta mostra de cadros de aquí, que el ten dúas temáticas recurrentes na súa trayectoria, non? A equina e a canina. O propio Barbieri salientou que cando chegou lle impactaron lugares como Igrexa da Banqueiro e outros lugares lindísimos. Un pouco mi vida fueron los caballos, os pintores de caballos de toda la vida, e aí reflejo un pouco a idea del polo de Cambiaso con aquel cuadro, pero cando llegué a esta zona me impactó la iglesia de Banqueiro, con lo cual quise representar estos dos, mis dos mundos, que son ahora, y entonces empecé a hacer todos los paisajes que me gustaron de acá, de esta tierra que es lindísima. Cada vez que salgo y recorro veo lugares más lindos, y bueno, y un poco todo lo que fue representando el Sotogrande y demás. Así que les agradezco un montón y espero que disfruten como yo estoy disfrutando de todos ustedes. Por último, o alcalde Ruiz fixo fincapé en como pintor soubo empaparse de belezas da nosa terra, que moitas veces por etelas diantes non sabemos ver ou non sabemos transmitila aos demais. A verdade é que nos ven a decir que estamos nun lugar privilexiado. Eu lle agradezco a Carlos que tuvera a sensibilidade de saber recollelo e saber a través das súas acuarelas tamén darlo a conocer ao resto. E polo resto as súas aficións, non? Porque eu creo que dificilmente se non lle tuvera pois cariño a un deporte como o polo. Un arxentino en Galicia terá un horario de luns a venres de 10 a 2 e de 7 a 9 e aos sábados de 11 a 2 da tarde. Poderá ser visitada ata o 16 de xaneiro.